Raimundo González informou esta mañá da apertura do expediente de sancionador á empresa que se encargou do alumeado de Nadal, Iluminación Sumia. O custo deste alumeado foi de máis de 31.000 euros. En base a esta cantidade, imporase unha sanción do 2% do custo desta instalación. Isto supón unha sanción de 626,78 euros. A sanción que lle vai caer e que se lle desconta da factura, porque, xa digo, o que contemplo o prego é ese 2%. Porque... Exactamente. Quer dizer, según o técnico dice que, en base a lo dispuesto no apartado 26 do contrato en vigor, para a instalación indicada cabe a posibilidad de penalizar ao contratista co 2% do precio da instalación. Por tanto, fala do 2% con independencia, digamos, da... gravedade do incumprimento do contrato. Non? En todo caso, evidentemente, é o que ven no prego e a donde podemos chegar. Na Xunta de Goberno local tamén se informou de que no pleno deste venres, día 9 de febreiro, irá a nova ordenanza de veladores. E, en todo caso, decirvos que esta ordenanza pois se vai a ir ao pleno do próximo venres e, como características esenciais, é que esta adaptación da ordenanza foi participada e consensuada cos veciños, co sector, cos colectivos de diversidade funcional, etc., etc. Non? E que hai acordo nos temas fundamentais, como pode ser a cuestión relativa a horarios, a cuestión relativa a distancias, etc. Non? En esta Xunta de Goberno, nesta reunión, tamén se deu conta de que o Concello amplía o abastecemento de auga dos areas a 5 novas vivendas. De todas maneiras, chegamos a un acordo con eles en que facer o tramo no que si de a cota. É dicir, que efectivamente hai 6-7 casas que dá perfectamente a cota e se podería abordar. Por tanto, en vez de facer un proxecto para toda a zona, pois sería desglosar ese proxecto solo para un tramo o que está máis próximo aos areais, que si habería presión. O novo proxecto terá un custe duns 5.000 euros por vivenda e permitirá conectalas ao proxecto que o Concello executa na actualidade nas rúas areas.